Obradoiro apenas tivo opcións. Perdeu por 8 puntos pese a un amago de reacción no último cuarto. Sétima derrota consecutiva do Obradoiro, que só tivo opcións no final do último cuarto tras unha boa remonta. Os galegos estiveron sempre a remolque do Estudiantes, que mantiña pequenas vantaxes que rondaban entre os 5 e os 8 puntos. No primeiro cuarto a diferenza era de 6, 23 a 17. Edwin Jackson estaba inspirado desde a liña de 3. Na primeira metade anotou 3 triplas das 5 que intentou. A falta de poucos segundos pro descanso, Estudiantes logrou 14 puntos de vantaxe, que deixou en 11 a primeira tripla de Dulquis no último segundo antes do descanso. Obra tivo máis problemas para anotar no terceiro cuarto. Tamén é difícil gañar un partido con 18 perdas de balón. Neste período, Estudiantes logrou a máxima diferenza de puntos, 63-47. No último cuarto, Obradoiro defendeu máis e mellor, e logrou achegarse ata 4 puntos a medio minuto do final. Finalmente non houve remonta e Obra segue metido no pozo a espera da visita a Sar do Manresa. De pouco serviu esta gran acción de Davidas Dulquis penetrando na zona de Estudiantes. O lituano acabou o partido con 10 puntos. Non foi suficiente. Obradoiro foi irregular e iso custou a derrota. Quedaban 29 segundos cando Obradoiro se puxo a 4 puntos grazas a esta xogada con pase atrás de Vencius e canastra de Rosco Allen. Allen foi o mellor dos santiagueses con 16 puntos. As perdas e o déficit ofensivo condenaron o Obradoiro. O próximo sábado xoga unha final contra o Cabeiro, o Manresa.